Bos días. Benvidos á convocatoria sesión plenaria extraordinaria do 2 de xaneiro do ano 2024. Antes de nada, informar a todos os asistentes que esta sesión está sendo gravada para que teñan constancia deso. Ben, no orden do día dou paso á señora secretaria. Bo día. No primeiro punto do orde do día figuraba a aprobación de urxencia, pero iso foi un error de transcripción porque esta sesión é extraordinaria, non é urxente, co cual hai que pasar ao punto segundo, que é o ditame de aprobación inicial da ordenanza fiscal de vaos, reservas de aparcamento, carga e descarga. O ditame establece na súa parte expositiva, primeiro, aprobar provisionalmente a ordenanza fiscal de vaos, reservas de aparcamento e carga-descarga que figura como anexo. Segundo, someter o expediente a información pública e a audiencia dos interesados durante un prazo de 30 días hábiles para que poidan examinalo e presentar as reclamacións e suxerencias que estimen oportunas. A práctica do trámite de información pública e audiencia realizarase mediante a publicación de anuncios no taboleiro da sede electrónica Concello e no boletín oficial da provincia. E rematado o prazo, no caso de reclamacións e suxerencias, adoptarase o acordo definitivo que proceda. Resolvendo as alegacións presentadas, aprobarase o texto definitivo da ordenanza. No suposto de non presentarse alegacións, elevarase a definitivo o acordo inicial de aprobación. Moi ben. Ordenanza reguladora de vaos a reservas do dominio público, que axude a convivencia veciñal na procura de ofrecer a protección legal suficiente aos propietarios e usuarios das instalacións que precisan unha reserva de entrada por medio desta normativa local, conciliando o disposto na ordenanza número 22, Xeral Municipal sobre o Tráfico, e o Regulamento Xeral de Circulación, é unha ordenanza municipal reguladora dos vaos para a resposta ás situacións creadas e trasladadas a este Concello pola veciñanza. Dada a problemática actual, considérase urxente a tramitación de dita ordenanza fiscal, reguladora das utilizacións privativas ou aproveitamentos especiais das reservas de espacio de vía pública, para a entrada de vehículos a garaxes, locais que encerren máis de 4 vehículos, talleres ou análogos, espacios de calquer clase de estación de vehículos de turismo, camións ou calquer outro vehículo a motor. No proxecto de ordenanza contémplase procedementos sinxelos para evitar cargas administrativas innecesarias aos interesados, cumprindo o principio de eficiencia polo que se presenta unha ordenanza fiscal que tenderá a simplificar os trámites a realizar polos interesados. Moi ben. A partir de agora, José Manuel, ten usted uso da palabra. Bos días. Primeiro, decir que nós non estamos en contra de unha regulación do tema dos vaos, pero sí que estamos en contra
e así o vamos propoñer cando falemos do tema fiscal, de dicir, da cantidade de cartos que ten que aportar a xente por seus vaos, porque entendemos que é unha carga fiscal máis, é dicir, que os habitantes de Ponteceso van a pagar máis sin ter máis beneficios por ello. Por lo tanto, estamos en contra da segunda parte que virá en outro punto do tema de cobrar unha serie de taxas para estes temas. Algo máis? Don Roberto Andrade, temos unha palabra. Don Ramón Torrado. Grupo Socialista. Nós, como xa dixemos na comisión, non é que estemos en contra de que haxa unha ordenanza de vados, pero sí da recaudación sin medios para solucionar ese problema. Nada máis. Moi ben. Procedemos a súa votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, queda aprobada. Punto número 2 da orde do día. O punto número 2 do orde do día, 3 neste caso, é o ditame de aprobación do Orzamento Xeral do 2024 do cadro persoal do Concello de Ponteceso para o exercicio 2024. O ditame da Comisión Informativa establece na súa parte dispositiva, primeiro, aprobar inicialmente o Orzamento Xeral do Concello de Ponteceso para o ano 2024 xunto cos seus anexos e bases de execución por un importe de 6.650.000 euros, co seguinte resumo por capítulos, segundo a tabla que está nesa proposta. Segundo, expoñer ao público o anuncio de aprobación inicial por prazo de 15 días hábiles mediante anuncio no boletín oficial da provincia, así como no tabuleiro de anuncios e sede electrónica do Concello, por os efectos de que os interesados poidan examinar e efectuar as reclamacións ante o pleno que consideren oportunas. No caso de que non se presentasen reclamacións, considerarase definitivamente aprobado o Orzamento Xeral para o ano 2024. Terceiro, aprobar o cadro de persoal do Concello de Ponteceso para o ano 2024 segundo a figura no expediente. O expediente exporase ao público na intervención municipal polo prazo de 15 días hábiles, contados desde o seguinte a inserción deste anuncio no boletín oficial da provincia, coa finalidade de que as persoas interesadas poidan realizar as reclamacións que consideren oportunas. No caso de que non se presentasen reclamacións, considerarase definitivamente aprobado o cadro de persoal do ano 2024, de conformidade co disposto no artigo 126 do Real Decreto Legislativo 781/1986, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vixentes do réxime local, remitindo copia ao Ministerio de Administracións Públicas, ao órgano competente en materia de réxime local de comunidade autónoma, dentro do prazo de 30 días, sen perxuízo da súa publicación íntegra no boletín oficial da provincia, xunto co resumo co orzamento. Ben, o orzamento xeral está equilibrado entre ingresos e gastos, sendo o importe 6.650.000 euros, o que representa en termos xerais unha disminución respecto dun 6,34 do orzamento do ano 2020, que foi o último orzamento aprobado por un pleno no Concello de Ponteceso. Danse de baixa os créditos relativos á subvención de aforro enerxético do IDAE, e se produce, por outra banda, un aumento dos ingresos que ven motivada polas seguintes circunstancias. Procédese a orzamentar os tributos cuya recaudación está delegada na excelentísima Diputación da Coruña, polo seu importe bruto, así como incluir unha aplicación no presuposto de gastos para imputar o custo de recaudación da Diputación. Procédese tamén non só a recoñecer o dereito do ano 2024 para a concesión do Parque Eólico do Monte da Barda durante a anualidade 2023, senón tamén pola regularización do cobro pendiente dos anos 2021 e 2022. O aumento nos usuarios e horas do SAF non supón un maior custo, senón tamén un aumento en ingresos polas aportacións da Xunta, así como pola dos usuarios. A posta en vigor de novas figuras tributarias, como ordenanzas, devaos e caixeiros automáticos. Pasando a resumir o estado de gastos. Capítulo 1, persoal.
O seu importe ascende a 2.350.989,73. Supón un 35,89% do orzamento de gastos. O único posto que creamos é un técnico museo, que se considera necesario e ben cofinanciado en gran parte pola Deputación da Coruña. Inténtase primar o concepto da produtividade, así como o cumprimento dos obxectivos. Non se establece ningún aumento retributivo máis alá dos vixentes na data de sinatura da memoria, posto que nesta data se está a tramitar os orzamentos xerais do Estado para o ano 2024. Capítulo 2. Servicios, gasto corriente. Ascende a unha cantidad de 3.172.850 euros, que en termos percentuais supón un 48,44%. Auméntase con respecto ao orzamento do ano 2020 nun 61,68%. Este importe ven justificado por os novos contratos que se teñen comprometidos ao longo destes 3 próximos anos. Este orzamento pretende, por un lado, recoller os créditos para poder cumprir con esas obrigas e, por outro lado, poder licitar os contratos en precario, asumindo os potenciais incrementos en algúns deles. Por outra banda, auméntase os gastos en combustibles, enerxía eléctrica, consumibles afectados pola inflación que vimos a sufrir desde o ano 2022. Capítulo 3. Intereses. Unha cantidade de 25.000 euros, destinado ao pago de xuros derivados das operacións de crédito concertadas polo Concello. Así mesmo, dótanse os créditos para afrontar os gastos financeiros liquidados por entidades financeiras como consecuencia de comisións. Capítulo 4. Subvencións. Consígnanse 170.000 euros, que supón un 2,60% do importe do orzamento, co fin de facer fronte ás subvencións, axudas de emerxencias sociais, colaboracións con asociacións ou entidades supramunicipais, así como outras entidades consignadas de forma nominativa no orzamento, tal como figuran no segundo Plan Estratégico de Subvencións, que se levará ao pleno xunto co orzamento e que estará, se se acorda aprobalo, vixente para as anualidades 2024 e 2027. Capítulo 6. Un importe de 407.000 euros. Supón un 6,21% do orzamento. Este importe será obxecto do aumento ao longo do exercicio, que as achegas de outras administracións. Neste capítulo aparecen consignados os créditos que irán adicados ás realizacións dos investimentos e que aparecen detallados no anexo de investimentos, que se achega na documentación que vos aportamos ao pleno. Destacamos as seguintes actuacións. Pista no lugar de Limiñoa, Ourada e Cores. Casa dos veciños de Langueirón. Acondicionamiento da finca da Valdés para aparcadoiro. Este capítulo máis damnificado pola débeda que debe de abogar o Concello. Capítulo número 7. Consígnase neste capítulo un importe de 500 euros, o que representa un total de 0,01% do total do orzamento de gastos, para eventuais pagos a outras administracións. Capítulo número 8. Anticipos. Consígnase unha cantidade de 8.000 euros que implica un 0,12% do orzamento co fin de dar cobertura a anticipos de persoal. Capítulo número 9. Amortizacións de deuda. Consígnase unha cantidade de 415.660 euros con 27, o que implica un 6,35% do orzamento, co fin de dar cobertura á carga financiera das amortizacións do capital dos préstamos vixentes na anualidade de 2024. Pasamos aos ingresos. No capítulo número 1, IBI, IAE, plusvalías e vehículos. Estímase unha recaudación de 1.802.400 euros, o que representa un 27,52% sobre o orzamento total. As bases utilizadas para esta estimación destes ingresos é a evolución das recaudacións efectivas por cada tributo. Estímanse a alza porque a interventora anterior contabilizaba os ingresos polo neto sen ter en conta o gasto que supoñía a recaudación por parte da excelentísima Diputación da Coruña. Polo tanto, neste orzamento recoñécese os dereitos polo bruto e se dota unha aplicación nos orzamentos de gastos para recoñecer o custo dos servicios recaudatorios do ente provincial. Capítulo número 2. ICIO. Os impostos indirectos estímanse en 142.000 euros, o que representa un 2,17% do orzamento de ingresos. No caso do imposto de construcións, faise a estimación en base á recaudación da anualidade de 2023. Capítulo número 3.
tasas, precios públicos, outros ingresos e SAF. Consígnase 855.000 euros en concepto de tasas, precios públicos, o que representa un 13,5% do orzamento de ingresos. Como en exercicios anteriores, tomamos o punto de partida o orzamento anterior ao aprobado, en este caso o do ano 2020, para levar a cabo as adecuacións pertinentes á realidade do 2023, tendo en conta o aumento de usuarios do SAF e novas ordenanzas de precios públicos, vaos e caixeiros. Capítulo número 4. Transferencias correntes. Prevense 3.181.821,83, cantidade na que se incluye as previsións de ingresos procedentes das participacións nos tributos do Estado, Fondo de Cooperación Local, así como as subvencións dedicadas a actividades locais, culturais, deportivas, que reiteradamente se veñen percibindo polo Concello. Destaca o incremento en dependencia, polo aumento do importe da chega da Xunta de Galiza. Por cuarto exercicio, xa que pasou de financiar 9,70 euros no ano 2020, 11,50 no ano 2023 e na próxima anualidade 24, 12 euros hora. Capítulo número 5. Importamos unha cantidade de 560.778,17 intereses e parques eólicos. Esta cantidade sale dos intereses de préstamos tomando baixo criterio a escalada nos tipos de xuros que se produciu ao longo do ano 2023. Tamén se recoñecen os ingresos polos dous parques eólicos, así como a regularización das anualidades anteriores. Capítulo número 8. Devolución, 8.000 euros. Devolucións. En canto aos demais gastos, a intención deste equipo de goberno é utilizar o remanente na medida que os informes técnicos nos indican. Para o seguinte, continuar rebaixando a débeda existente de exercicios anteriores, o cal non poido ser aboada neste exercicio por falta de informes que verificaran o precio de mercado das facturas sen procedimento nin consignación orzamentaria. Aqueles que se atopen en precios de mercado serán aboados previo informe para evitar o enriquecimento injusto da Administración e os demais irán a un proceso de declaración de nulidade, aboando o custe real da obra, servicio ou suministro en cuestión. Para gastos de emerxencia social e dependencia, se son necesarios ao longo do ano, para investimentos e infraestructuras que surdan ao longo do exercicio e para suplir as carencias de outras administracións en ámbitos competenciais alleos aos concellos, sempre que conte con informes favorables que sexan necesarios para a nosa veciñanza. E, por último, paso a informar do anexo de débeda que nos redacta o señor interventor e que se vos informou nas comisións débeda financiera por un importe de 2.023.527,31. Sen máis, José Manuel, ten uso da palabra. Perdón. Levamos máis de 3 meses nos que o Concello alugou un xenerador para a depuradora de Corme, co que eso implica de gasto en gasoil, poñamos uns 200 euros ao día, dado que está en funcionamento 24 horas diarias. Parece ser porque se extraviou o transformador que alimenta a planta de ali. Dirán que ten que ver isto cos presupostos, cos orzamentos. E nós dicimos que na xestión é onde se pode notar un bo goberno, porque se hai que amañar o transformador, e habrá que facelo, non será mellor amañalo no momento en que queda estropeado e non gastar en gasoil unha cantidade importante de cartos. E así pasaba xa, voulle recordar, no ano 2015, xusto, ademais, na mesma depuradora, esa depuradora da que tanto falaban que era le non plus plus, por resulta que no ano 2015, cando entramos o tripartito no goberno, a depuradora estaba funcionando. Levaba así dous anos, me parece, que funcionando, pero funcionaba con auga reciclada, é dicir, estaba gastando unha cantidade importante de enerxía, mentres tanto, as emisións ían polo, digamos, cara ao mar sin depuración ninguna. Era
a forma de traballar do Partido Popular en aquelas épocas. Por non falar, por exemplo, de aforro e gastar 5.000 euros como gastou vostede agora nas festas da Barquiña en policías. Por eso, a PIN vai votar en contra. Pero tamén vai votar en contra porque aumenta a presión fiscal sobre a veciñanza sin recibir absolutamente nada a cambio. Recordemos, o IBE sigue a ter o gravame máis alto de toda a contorna. Miremos en toda a zona, e non só Bergantiños, senón na zona da Costa da Morte, pois é xustamente o concello que máis paga de IBE. Hai pisos e casas en Ponteceso que pagan máis IBE que pisos e casas na cidade da Coruña e na súa contorna. O Servicio Integral da Auga é o máis caro de toda a zona. Así mesmo, quedan agora, aumentamos impostos. Estamos falando agora, precisamente, estábamos falando do tema dos vaos, do tema dos coches clásicos que cambian dos caixeiros automáticos, etc. E nós non estamos en contra de asumir máis carga impositiva, pero entendemos que ten que ser para mellorar a vida da xente. E aquí non se dá. Só utilizamos a carga impositiva para cadrar as contas e para iso non nos vale. Poderíamos falar de onde proceden esas débedas das que tanto fala o señor alcalde. E recordámoslle que 1,8 millóns de euros veñen do ano 2012, recorda quen gobernaba, non? E só 3 anos despois, gobernaba a mesma persoa, apareceron outro 1,5 millón de euros no que lle chamábamos antes o caixón das facturas que estaban, e era físicamente un caixón que estaba en tesorería. Nós pagamos máis impostos porque houve que facer un plan de axuste que aínda temos agora no lombo. A PIN está en contra porque as propostas de inversión, sendo todas, por suposto, necesarias, deberían ter en conta esta inversión urxente para nós. O Plan Xeral de Ordenación, e recordámoslles que foi aprobado polo Partido Popular, propón o Parque das Bouzas, e para leválo a cabo en distintas fases, marcando o precio para pagar as expropiacións para leválo a cabo. É dicir, non hai nada que negociar cos propietarios en esa zona porque está marcado polo propio Plan Xeral, que é unha lei, é dicir, non podemos saltarnos o Plan Xeral así porque sí. Na primeira fase, ao lado da depuradora, o tripartito, no ano 2019, incluíu unha partida de 50.000 euros nos orzamentos para o pago de ditas expropiacións. Estamos 5 anos despois e sigue sen executarse. Entendemos máis urxente o proxecto desta primeira fase do Parque das Bouzas que o aparcamento do que falan nos orzamentos ao lado do paseo fluvial, simplemente polo tema das inundacións. Aínda a forza de ser pesados, a única forma de minimizar os problemas de inundacións na zona máis comercial do concello, estamos falando quizá, ademais, na zona onde máis concentración de habitantes hai, é levar a cabo esas actuacións. E non a limpeza dos ríos. Non axudou, como din, para que houbera inundacións. Simplemente saben o que pasou? Pois que non choviu bastante neste lugar. Cando queiran, poden fixarse que cando haxa inundacións, pois correrá a auga pola zona da Brixería, polas rúas da Brixería, non se cortou debido a inundacións a estrada de Cerezo, non se embalsou auga suficiente na zona da Graña, etc. Cando pase eso, inundarase Ponteceso por moitos árbores e por moita limpeza que fagan das contas. Non se... Como? Bueno, entón,
No, hai tempo logo. Bueno, está ben. Pois eu non sería, non son moi especialista no tema, ou sí, como xa me dixeron que non tiña moita idea, voulles dicir que as zonas onde está Ponteceso, digamos, onde medrou Ponteceso, era unha zona inundable, e así a ollo, quitámoslle a auga, sitio para uns 100, aproximadamente, claro, por suposto, sendo polo baixo uns 100 millóns de litros. E para iso é necesario que fagamos esa actuación no Parque das Bouzas, con unha serie de cousas que, se queren, tamén lles conto, que, sin ser especialista, algo sei. Ben, a PIN votará en contra tamén dos orzamentos por falta total de imaginación para problemas reais, porque fixémonos, por exemplo, porque non miramos a forma con poucos cartos, ademais, para axudarlle a moitísima xente que ten problemas, pois para vir ao médico, para ir ao banco, para ir á farmacia, etcétera, de todas as parroquias que hai por aquí, e temos que buscar formas alternativas para o transporte. E algunha delas hainas, e algunha delas non custa nada. E eu voulle dicir unha, por exemplo, hai o transporte escolar en Ponteceso, que, así como en outros sitios non hai, en Ponteceso sí pode utilizarse o transporte escolar para outras partes desta xente, sempre e cando axudemos a xente a facer, digamos, unha mínima tarea burocrática que debería levar a cabo o Concello. É dicir, a xente maior, pois, por suposto, non pode chamar á Xunta de Galicia e esperar a que lle conteste un contestador automático, etcétera, para poder pedir que o día seguinte o autobús a poida traer a Ponteceso. Pero sí pode facelo o Concello de Ponteceso. Para iso estamos aquí. Estamos para axudar a xente, non para poñerlle problemas a xente. Podíamos falar, por exemplo, de buscar unha forma efectiva de que as tabernas de todas as parroquias, efectiva, estamos falando, axuda económica, axuda de todas as clases para que as tabernas de todas as parroquias, que están todas casi cerradas, que nos sirvan outra vez de lugar de socialización, para que a xente poida, na súa parroquia, na súa aldea, saber de que lle vai o veciño ou de que non lle vai. E ao mesmo tempo, pois, que se unha persoa está sin azucre nun momento determinado, poida ir a esa aldea, poida ir a súa, digamos, a súa taberna de toda a vida e utilizar isto. Estas son historias que non costan cartos, que hai que buscarlle formas alternativas para que a xente poida vivir nos lugares. Fixémonos, poden vostedes coller isto que últimamente se está falando moito da España vaciada, hai moitas propostas que hai que, das boas, que hai que utilizar en Ponteceso, porque estamos vendo como as parroquias, os lugares, as aldeas, están quedando sin xente. Vai votar tamén en contra, por suposto, porque, por suposto, con toda a legitimidade do mundo, non estamos criticando nesto, pero o equipo de goberno non nos invitou a participar no orzamento, teñen as súas prioridades e o seu equipo, e, polo tanto, non temos absolutamente nada que dicir sobre iso. Podíamos contar de todas as partidas moitas cousas, vou intentando resumir, pero entón vamos a rematar dicíndolle unha cousa. Vai votar en contra porque nestes últimos meses o Concello, palabras do señor alcalde, todo está mal. Os traballadores non lle deixan dormir, dixo vostede, non invento eu. Non poñes a cara que eu fui. Levaba unha semana e na última comisión dixo vostede que levaba unha semana sin dormir e a culpa era dos traballadores, dos funcionarios. Todo está mal. Recorde, eu vou recordar agora aquilo
Fabiola, que tanto xogo nos dou na campaña electoral. E Fabiola, pois, sigue estando, de momento, sigue estando alá. Nós non recibimos absolutamente nada da Xunta e non é isto unha forma de dicir que pasa aquí. É dicir, nós non nos podemos dedicar ao clientelismo, ao caciquismo, a usar vellas fórmulas que están caducadas por completo. O mesmo lle teríamos que dicir ao portavoz do PSOE que agora non está, cando fala de facer forza porque temos a Diputación. A Diputación é un organismo e a Xunta é un organismo para todos os veciños e para todas as veciñas, non para os candidatos e para as persoas afíns ao PP ou ao PSOE. Podíamos seguir desgranando, pero o que me preocupa máis de todo isto, do remate, e polo que estamos en contra, é que vostede, xusto hai uns días, sacou na prensa, e tamén está aí, non é un invento meu, que debíamos 1 millón de euros en facturas. E claro, eso é unha forma de dicir moito e non dicir nada. Porque non nos di se temos os cartos para pagar, non nos di se non temos os cartos de onde os imos quitar, non nos di se quere pagar, como vai facer, é dicir, non nos conta nada. É dicir, sempre medias verdades ou medias mentiras ou medio de todo e nunca rematou de contarnos nada. Por todo isto, para simplificar, pois vamos a votar en contra. Ponteceso necesita estabilidade orzamentaria e por iso necesita uns orzamentos axustados á nosa realidade. Neste momento non podemos permitirnos uns orzamentos políticos. Necesitamos uns orzamentos técnicos, xa que hai débedas que pagar e, sobre todo, hai que conseguir un punto de estabilidade económica que permita buscar novos ingresos que redunden, a partir do ano 2025, na aprobación de orzamentos máis ambiciosos. Adiante está satisfeito porque foi posible un diálogo e negociación na elaboración destes orzamentos. E, como non, polo feito de poder incluir a inclusión nos orzamentos das pistas nos lugares de Limiñoa, Ourada e Cores e a Casa dos Veciños de Languirón. Estas dúas obras forman parte do noso proxecto que será extendible durante os próximos 4 anos a outras parroquias do Concello, que históricamente foron sempre discriminadas polos gobernos anteriores. Adiante vai confiar no informe emitido polo interventor e por iso imos votar a favor destes orzamentos que recollen unha fiabilidade das propostas reseñadas cunha evaluación media ou alta na súa maioría. Adiante, durante estes aproximadamente 200 días, deu estabilidade institucional e a partir de hoxe tamén aportaremos estabilidade orzamentaria para que o Goberno poda traballar. Pero tamén, a partir de hoxe, as nosas exigencias aumentarán, xa que xa non valdrán disculpas de débedas, ausencias de partidas económicas ni a inexperiencia. O alcalde e os seus concelleiros tiveron o tempo suficiente para aterrizar e aprender. Agora que teñen orzamentos, necesitamos que gobernen ben, xa que nestes últimos meses, ben por culpa dos anteriores gobernos ou ben por culpa da inexperiencia, poucas cousas se fixeron e hai moitas parroquias abandonadas. Señor alcalde, durante estes meses tivo boas palabras. Presentounos proxectos ambiciosos, pero agora xa non sirven as palabras. Queremos feitos. Adiante non está satisfeito pola xestión destes meses. Consideramos que o señor alcalde debe tomar decisións valientes e hasta este momento estas decisións aínda non se tomaron. Debe afrontar cambios na organización, xestión e planificación da estrutura do Concello. E, sobre todo, non mirar nunca para outro lado. Ser alcalde significa asumir responsabilidades. E se non está preparado, só queda un camiño, a dimisión. Para rematar adiante, especialmente o seu portavoz, queremos agradecer públicamente os servicios prestados polo interventor don Javier Ochoa, ao noso Concello, así como a atención recibida durante estes meses desde que son concelleiro. Lamentamos a súa marcha e desexámoslle unha gran carreira profesional. Moitas gracias. Juan Ramón Torrado. Nos queremos deixar constante que os presupostos non son os que nos considerábamos
ideales. Cando comenzamos na preparación dos presupuestos, empezamos con outras miras onde vimos grandes necesidades que desde un principio na práctica de gestionar estes presupuestos casi que entendíamos os que ali estábamos, pero a realidade levounos por outros caminos, e a realidade estamos falando, como sempre, non pode ser de outra maneira, da realidade económica. Gracias á gestión do señor interventor, fomos nos ponendo a un punto realista, onde houve que reducir moitísimo o presupuesto do que nun principio constábamos. E o máis significativo deso é que varias das plazas que se intentaba meter tuveron que quedar fora porque foron aparecendo pagos que había que facer, pagos extraordinarios. Foi todo feito con marcha gestión de Javier, era o entendido no caso, e non nos deixou máis remedio que chegar a este presupuesto que vamos, desde o Partido Galego, sería, como non sería de outra maneira, vamos a apoiar. A verdade é triste que o Concello non teña ningún de onde o redeseu, plazas que se foron sacando, porque en realidad si os había unha serie de personal que estaba dedicado, sin ir máis a parroquia de Corme e Cormaldea, nas duas parroquias tiñamos entre 3 e 4 personas de traballo fora que por diferentes circunstancias foronse jubilando, non se volveron a reemplazar. Esa xente quedou sin meterse, basámonos sempre nos plans de empleo do verán, e despois durante todo o ano, o mellor que nadie sabrá, que o señor que está aquí, que é o concejal de obras, non ten quen de axuda a meter unha paleta de cemento. Eso é desastroso desde o noso punto de vista. Despois fomos realistas, ao que Javier nos iba explicando, e non nos queda máis remedio que intentar aprobalos da maneira que están. Como se ve, vai casi todo, a maior parte vai no gasto do personal e non se podía incrementar. En canto ás obras que van dentro deles, non eran obras que tamén nos considerábamos na nosa campaña que iban ir adentro. Non sei se son as máis urgentes ou non, pero por unhas hai que empezar e hai que empezar. Considero que a de Miño posiblemente sea a máis urgente, porque eu aproximadamente hai 20 anos, 23, transitei durante moito tempo esa parroquia e casi que podo dicir que está exactamente igual que estaba. É unha necesidade grandísima o do arreglo da carretera de Miño. Por lo tanto, nós vamos votar a favor, como non cabría de outra maneira. Noelia, Partido Socialista. Pois nós absterémonos neste punto porque, bueno, eso, como dixo José Manuel, que si non contaron ca nosa decisión para isto. Bueno, estamos de acordo que os presupuestos que era necesario aprobalos, que non podíamos estar con eles prorrogados. Isto é un ben para todos e non vamos obstaculizar eso, o benestar dos veciños, nin as melloras, pero vexo que o capítulo do 1 que está reforzado, iso tamén é po seu interés, os seus sueldos quedan garantizados. Di que na axuda no fogar que ten moito ingreso. Claro, ten ingreso porque non se están dando as altas e non se está cumplindo o contrato como ten que ser. Non se está dando un servicio como ten que dar. Estamos de acordo co arreglo da pista de Limiñó. Aquí, desde o Partido Socialista, trouxos esa obra moitas veces, foi rechazada sempre, pero parecenos insuficiente esa cantidad, porque a carretera tería que ser desde os Barreiros hasta Urada. Polo demais, imos abster por ese motivo, porque non nos parece suficiente. Bueno, non estamos de acordo ao 100%. Estou de acordo co que dixo José Manuel en todo, e nada máis.
un pouco respondendo a José Manuel, presión fiscal, o Concello non subiu ningún imposto desde que este goberno está aquí. O que si fixemos foi, de alguma maneira, dar altas de algunhas ordenanzas que estaban paradas e que están creando conflitos entre os veciños. Vostede estuvo 4 anos no goberno. O IBI deste Concello non é o máis alto de agora, é o máis alto xa de fai 9 anos. De 9 anos para aquí usted conviviu 4 anos no goberno, tuvo tempo suficiente para baixar ese IBI. Vale. Nós non temos maneira, visto os informes do señor interventor, de poder baixar un solo impuesto. Vale. Ojalá poidáramos baixar os impuestos, ojalá, pero non somos capaces, visto os cuentos do Concello. En canto a gestión da depuradora de Corme, a depuradora de Corme houve que pedir un permiso, vale, e facer un proxecto para arreglar o transformador. Cousa que non se arregla, eso todo non se soluciona en 60 días. Como vostede sabe que levou esa depuradora durante moito tempo. Entón, nós estamos facendo as cousas como nos indican os técnicos do Concello. Vale. Desde o minuto 1, Constantino está todos os días indo a depuradora, estamos controlando a depuradora e creemos que a principios de ano a empresa que vai a facer a reparación estará facendo a reparación do transformador. Contestándolle a Roberto Andrade, agradecemos o apoio aos orzamentos. Sei que estou aquí para tomar decisións. Tomareinas. Tomarei decisións. O que non vamos a facer, vale, é tomar decisións non pensadas. As decisións pensarémolas, consensuarémolas, sodes conscientes que calquer decisión que se tomou hasta agora sempre se vos preguntou tanto ao Partido Galego como adiante por Ponteceso, e non podemos en ningún momento obviar que temos que intentar que o Concello funcione. Para intentar que o Concello funcione, as decisións non se poden precipitar. Temos que ir co seu ritmo. Entendo que vostede quere decisións máis rápidas. Eu entendo que as decisións temos que meditalas para non incurrir en erros do pasado. Agradecemos tamén ao Partido Galego o seu apoio neste presupuesto. Somos conscientes de que había outras propostas encima da mesa. Agradecemos o vosso sacrificio e tamén agradecemos a abstención do Partido Socialista. Eso sí, axuda no fogar da que este me fala, señora portavoz do Partido Socialista, é un contrato que heredamos do seu goberno. Entonces, que quede constancia de que ese contrato heredámoslo do Partido Socialista. Sin nada máis que reseñar, se alguén quere ter outro turno da palabra, pois procedemos a darllo. José Manuel, queres volver a ter uso da palabra? Bueno, segundo, xa que me dá a oportunidade, dicirlles que fálame do tema da depuradora. Eu entendo que reformar un transformador que está ali non necesita ningún permiso, pero vámoslo deixar así. O que fala de que o IBI estaba xa cando cheguei, si, estaba leva desde o ano 2012. Repito, non sei se recorda quen estaba ali en ese momento no Concello, elevaba no 2012 e houve que facelo a forza, porque o Ministerio díxolle ao señor que era alcalde en aquel momento que as débedas que tiña, pois tiña que apretarnos o cinto. Pero que levamos dentro do ano 2012 apretando o cinto e non notando absolutamente nada. Podemos quedar, a ver, se seguimos apretando, quedamos sin nada. Queda o pantalón aí colgado, porque non vemos opcións de que podamos vivir, que debería ser o que intentamos, vivir un pouquiño mellor no Concello, ter un pouquiño máis de alegría, de poder ver que a xente ten esas cousas básicas que necesarias. Recordarlle tamén que falaban de que durante moito tempo históricamente houve zonas que estaban, dixo alguén, agora non me acordo, que estiveron
olvidadas, recordarlle que, por exemplo, en Limeñoa fíxose co tripartito, sin aportación de fora, fíxose un alcantarillado que despois o señor Lois Carballido deixou sin rematar, fixéronse todas as pistas en Cores, é dicir, houbo, por suposto, na época na que estivemos nós gobernando co PSOE, creo que foi a época máis fructífera, por suposto, de todas as épocas, digamos, en democracia. En Langueirón, que tampouco dicen nada, pois, gracias a PIN, levouse a traída de augas, que era unha petición importante, necesaria e urxente. É dicir, estamos falando de que olvidarse non. Fixéronse moitas cousas, quedaron moitísimas, por suposto, sin facer. Pero para poder facelas é necesario pois ter iniciativas, buscar formas que a xente pois poida vivir ben sin aportar máis do que está aportando, que creo que é bastante, é dicir, somos máis pobres que o resto dos veciños da contorna. Un exemplo claro, esta temporada estáse falando moito do transporte, de que o transporte pois sigue subvencionado, que as persoas poden ir en tren dun lado a outro sin pagar absolutamente nada, pero o problema é que aquí, por exemplo, non temos tren. E nós, para ir a Coruña, pois temos que gastar pois 30, 40, 50 euros que unha persoa que viva na Coruña pode ir tomar uns viños. Isto conto porque outro día sucediu a min. A xente que vive en Coruña pois vai tomar uns viños a Santiago, toma os viños, volve para Coruña e vai gratis, é dicir, importante porque hai movimento de cartos, pero vai gratis. Nós, para ir ao médico, dende Limiñoa a Ponteceso, pois temos que gastar ou no coche propio, ou que é máis fastidiado, en un taxi, cando temos que buscar formas para que isto non suceda. E, mentres tanto, pois, os de Ponteceso seremos máis pobres que os de Cabana, que pagan moito menos impostos, máis pobres que os de Malpica, máis pobres que os de Carballo, máis pobres que os de Laracha. É dicir, estamos pagando moito máis que eles, tendo, en moitísimos dos casos, moitos menos servizos. Roberto Andrade, quere... Juan Torrado. Noelia, Grupo Socialista. A empresa de axuda no fogar, certo que foi un contrato noso, pero despois vos prorrogáchelo e aumentácheslle case 2 euros a hora. O sea que teredes que facer que cumplan. Ben, para finalizar, José Manuel, o transformador necesita unha oca. Creo que sabes mellor que a min o que é unha oca. Esa oca solicitouse desde o minuto 1 cando os servicios nosos técnicos municipales, o sea, Iago, o técnico de Medio Ambiente, nos dixo que había que solicitar. Desde ese minuto solicitouse. Non estamos perdendo tempo nin facendo trámites innecesarios. O IBI do ano 2012, sí, posiblemente teña razón, o IBI está do ano 2012, repito, non somos capaces neste momento cos presupostos que temos de gastos debe ser de producir esa baixa. Inundacións, que antes olvidei-me de contestarche. Nunca presumimos, porque ti és de Ponteceso, pero eu tamén o son, e sei que se vai volver a inundar Ponteceso, sei no fijo, vale? Nunca presumimos de facer ninguna acción. Nós estamos facendo as accións que están na nosa man. Estamos facendo todas as accións posibles que están na nosa man. E transmitimoslle a semana pasada, creo que fui, a conselleira nesta mesma sala, a nosa preocupación que as inundacións en Ponteceso. Están transmitidas. E a falta de iniciativa, eu creo que fixese unha campaña do comercio local, que nunca neste pueblo se fixe unha campaña do comercio local, na que o Concello gastou, creo que 14.000 euros, vale? Que se conseguiu a través dunha subvención que nos deron, parte dese diñeiro, e fixemos a primeira aposta polo comercio local, dotando de 14.000 euros a todos os comercios de todo o Concello, de Pazos, de Corme, de Ponteceso. Creo que iniciativa tivemos.
o que non temos é moitos recursos. Vale. Moi ben, procedemos a votar. Sí, sin problema. Sí, sí. O tema das inundacións, xa que volví ao tema das inundacións, é que, repítolle, si está tan preocupado, olvídese, é tan importante, bueno, é moitísimo máis importante, o levar a cabo as expropiacións da zona da depuradora e simplemente facer todo o longo dos riachuelos unhas motas para que, digamos, facer a balsa, en vez de que a balsa chegue ata o río, facer unha balsa que vaya, digamos, na zona do xungal e, ao mesmo tempo, repito yo, porque xa yo dixen unhas cuantas veces, poñer 2 tubos que vayan á zona da zona de onde estaban os amorodos, e iso non é unha obra, é dicir, é poñer 2 tubos, é tiralos ali, comunicar o río pequeno coa zona do xungal. Non creo que haxa ningunha administración que proíba poñer ali 2 tubos. Non hai que botar cemento, hai que poñer 2 tubos. E iso, para iso, primeiro hai que ter os terreos e hai que ter ganas de facelo. E iso é nunha zona urbana do Concello de Ponteceso, que dicir que non hai que buscar peticións extrañas ni nada de nada. Moitas gracias. A solicitú esa dos tubos está feita desde fai 15 días a Augas de Galicia e Medio Ambiente. Estamos esperando que nos chegue o ok de ambas autorizacións e nós, tanto Constantino como eu, xa fomos ver como instalar eses tubos, xa os fomos a ver, pero non temos ainda as autorizacións nin de Augas nin de Medio Ambiente. Ben, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben. Siguiente punto do orden do día. O ditame de aprobación do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ponteceso para os exercicios 2024-2027. Este ditame, na súa parte dispositiva, establece: primeiro, aprobar o Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ponteceso para os exercicios 2024-2027 na redacción feita por interventor con data 20 de decembro de 2023. Segundo, publicar o Plan Estratégico de Subvencións 2024-2027 na páxina web municipal e dar conta ás áreas municipais afectadas a efectos de implementación inmediata. Ben. Vista a necesidade de aprobación dun plan estratégico de subvencións para o período 2024-2027, no cal consten os obxectivos e efectos que se pretenden ca súa aplicación, o prazo para a súa consecución, os custos previsibles e as fontes de financiamento, supeditándose en todo caso o cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria tal e como perceptúa o artigo 8.1 da Lei 38/2003 xeral das subvencións e o artigo 5.1 da Lei de Subvencións de Galicia para abordar posteriormente a súa aprobación dun reglamento municipal de subvencións. Visto isto, con data 20 de decembro se dita unha providencia desde a Alcaldía dirixida á intervención municipal dispoñendo que se redacte pola mesma un plan estratégico de subvencións ca vixencia anteriormente indicada. Visto o documento redactado pola intervención municipal en atención e premisas establecidas por esta alcaldía e visto que no plan se establece que o órgano competente para a súa aprobación é o Pleno, en tanto se trata dun instrumento de planificación estratégica da actividade de fomento e da xestión económica, en atención ao previsto no artículo 22.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Polo cal, publicamos un plan estratégico de subvencións 2024-2027. Dito plan ten 6 líneas. Acción social, línea número 1. A pesar de non ser consideradas subvencións, incluínse esta línea de subvencións e as emerxencias sociais. Línea número 2. Educación e servicios complementarios. Nesta área establecese 4 subvencións nominativas, as AMPAs dos centros de escolarización obrigatoria existentes en Ponteceso. Línea número 3, promoción cultural.
Línea número 4, festexos e tradicións populares. Línea número 5, promoción e fomento do deporte. E línea número 6, protección civil. Paso a explicar línea por línea. Línea número 1, axudas e emerxencias sociais. Consiste en facer cargo dos gastos correspondientes a axudas e emerxencia social, das que se benefician familias usuarias do Departamento de Servicios Sociais, as cales precisan dunha resposta urxente e inmediata ás necesidades de carácter primario. Importe 12.000 euros. AMPA do Instituto Secundario de Ponteceso. Importe 400 euros. AMPA CRI Virse do Faro. Importe 400 euros. AMPA CEIP As Forcadas. Importe 400 euros. AMPA CEIP Eduardo Pondal, 400 euros. Subvencións culturais de libre concurrencia. Implantadas para favorecer a iniciativa cidadán, organizada para o desenvolvemento de eventos da naturaleza cultural, no respeto dos valores democráticos, dirixidas para e po tecido asociativo e cultural do Concello de Ponteceso. Importe 25.000 euros. Fundación Pondal, facilitar o desenvolvemento persoal e comunicativo do medio coñecemento e das prácticas de distintas manifestacións culturais, o teatro, a literatura do Bardo de Bergantiños e outras tradicións culturais na relación co mesmo. 6.000 euros. Comisións de festas de libre concurrencia, 18.000 euros. Asociacións deportivas de libre concurrencia, 15.000 euros. Ponteceso Sociedade Deportiva, 13.000 euros. Corme Club de Fútbol, 13.000 euros. E Protección Civil, 12.000 euros. Sin máis, teño uso da palabra Xosé Manuel Poseverdes. Ben, podíamos discutir sobre as cantidades que se din a algúns a outros. O que está claro é que esperemos que a partir de agora non se utilicen, digamos, as subvencións como unha forma de compra de voluntades por parte, como se fixo ata agora. Se eras bo co poder, digamos, tiñas máis cartos, se eras malo, se lle protestabas algo non tiñas nada, e, polo menos, que esperemos que cando sexan de libre concurrencia, cando sexa nas subvencións de libre concurrencia, haxa unha forma obxectiva de dar as subvencións, non porque seas bo ou malo. E do resto, pois, sí, podríamos dicir, pois, mellor que sean en vez de 400, 500, pero, bueno, máis ou menos estaremos de acordo. Pois sí, adiante por Ponteceso, vai votar a favor, porque Ponteceso necesita un plan estratégico de subvencións. Gustaríanos que as cuantías foran maiores, pero a situación económica é a que é. Aspiramos a nun futuro a poder aumentalas. Votaremos tamén a favor, sobre todo porque o grupo de goberno dialogou e negociou este plan estratégico de subvencións con nós. Por eso estamos agradecidos e este agradecemento vai votando a favor. Moitas gracias. Nós estamos completamente de acordo, como generalmente se está dicindo, a nós, máis que a ninguén que nos dera como a todo o mundo, que as partidas foran maiores, pero, bueno, teñen que ser realistas e consideramos que, bueno, tras a negociación que eran as que se podía facer neste momento. Nos vamos votar a favor. A nós non nos tuvo en cuenta, pero vamos votar a favor igual, que parecenos que axudar as asociacións co que traballan que é necesario. Ben, o outro día na Voz de Galicia sale un dato que todos puderon ver, que é o que destina CE subvencións tanto nominativas como de concurrencia competitiva. CE, con unha población
creo que saben que é bastante superior a nosa, con un orzamento bastante superior a nosa. Dota de 175.000 euros en subvencións, das cales 80.000 van solo para a piscina, 80.000, e despois van repartidas 1.500 para unha asociación do povo saharaui, Caritas 3.000, Lamas 1.400, Unión Cruce 6.000, ACB Costa da Morte 4.000, Olimpia C 2.500, Club de Arte de Movimento 1.200, Fútbol Sala Femenino 2.200, Fundación Fernando Blanco 18.000, Piscina Viraxes 80.000, Comisión de Festas da Xunqueira 50.000, Amigos da Xunqueira 5.000. Estas son as subvencións dun concello que nos gana tanto en presuposto como en población. Agradezolle ao Partido Galego máis adiante por Ponteceso o seu apoio, ao igual que o resto de partidos, pero temos que ser conscientes das limitacións económicas que temos. Intentamos, como ben dixo Juan, ser consecuentes de que levamos uns meses sin poder axudar a todas as asociacións e intentaremos que isto teña o ámbito 24-27 que nos propusemos. Para isto tamén aproveito agora, tal como fixo Roberto Andrade, darlle as gracias a Javier Ulloa, que ten moito que ver neste plan estratégico de subvencións, o igual que agradezco muitísimo tanto a Fernando Naya como a José Antonio como a Javier a axuda nos presupuestos. Todo isto consíguese. Por isto, Roberto, tamén consíguese con equipo. Os equipos fanse con confianza. Con palabra confianza non se consigue en 2 días. Entonces, agradezoche públicamente, igual que fixeches vos, o vosso traballo. Isto non só fijo que non seríamos capaces de conseguirlo. Moi ben, procedemos a súa votación. Votos a favor. Último punto de orden do día. E o ditame de aprobación inicial da ordenanza reguladora de vaos e reservas de espazo de dominio público. Este ditame, na súa parte dispositiva, establece: primeiro, aprobar provisionalmente a ordenanza reguladora de vaos e reservas de dominio público que figura no anexo. Segundo, someter o expediente a información pública e audiencia dos interesados durante un prazo de 30 días hábiles para que poidan examinalo e presentar as reclamacións e suxerencias que estimen oportunas. A práctica do trámite de información pública e audiencia realizarase mediante a publicación dos anuncios no tabuleiro da sede electrónica do Concello no boletín oficial da provincia e rematado o prazo. No caso de que non se presenten reclamacións e suxerencias, adoptarase o acordo definitivo que proceda, resolvendo as mesmas e aprobarase o texto definitivo da ordenanza. E no suposto de non presentarse, elevarase a definitivo o acordo inicial de aprobación. A súa entrada en vigor producirase tras a publicación íntegra do texto da ordenanza no BOP e transcorrido o prazo de 15 días hábiles previsto no artigo 65.2 da Lei de Bases de Réxime Local. Ben, explicarlle aos veciños que implementaremos vaos permanentes que irán de 3, 4 e 5 metros con as tasas de 63, 84 a 105 euros. Os vaos permanentes provisionales e de obra para aparcamentos colectivos de máis de 4 coches con a medición máis menos igual 3, 4 e 5 metros con uns importes de 105 euros ou de 3 metros cuadrados, 140 euros o de 4 metros cuadrados e 175 euros o de 5 metros cuadrados. Un vao laboral, o aparcamento individual, tamén considerando 3 a 4 ou 5 euros a medición e uns importes de 31,50, 42 euros e 52,50. Uns vaos laborales, aparcamentos colectivos para máis de 4 coches, que as mesmas medicións, 3 metros, 4 metros e 5 metros por uns importes de 63, 84 e 105. Unha carga e descarga con a medición dun metro cuadrado por un importe de 31,50 e unha reserva de aparcamento 24 horas, un metro cuadrado, 63 euros. Ben, sin máis, teño uso da palabra. José Manuel Pose. Ben, creo recordar, agora non estaba
mirando, pero creo que houve unha persoa que presentou unhas alegacións e esas alegacións non se van a ter en conta ou entran dentro do, digamos, do apartado despois de aprobar, que non... Esas alegacións que nos propuso sí que as temos en conta, pero o equipo do goberno tomou a decisión de seguir igual para adiante, ¿no? Pero sí que as temos en conta. Vale. Primeiro, decir que, así como estou de acordo en digamos, nun anterior punto do tema de ordenar un pouco o tema dos vados, non estou para nada a favor desta digamos, esta carga impositiva para a xente. É dicir, non estamos axudando a xente que teña un vao a vivir mellor, senón que estamos poñéndolle problemas. Vai ter que pagar por algo que non ten. A xente podrá aparcar no vao e se non hai policía, pois o veciño cagarase en todo o mundo e pouco máis, é dicir, vai mirar como o coche está ali aparcado. Non temos, digamos, un guindastre para poder sacar os coches, por lo tanto, estamos en vez de favorecendo entorpecendo. Podríamos utilizar, digamos, o reglamento para poñer os vaos, pero que, mentras tanto, non fosen, digamos, efectivos, non tivésemos policía suficiente, non tivésemos guindaste, pois ter un precio simbólico e dirán, como xa me dixeron na comisión, de que se poñemos un precio simbólico todo o mundo poñerá. Non, porque para iso temos os policías que temos, terá que fazer un informe dicindo se iso funciona, se iso se utiliza ou non se utiliza. Por lo tanto, estamos fastidiando a xente e non ofrecéndolle ningún servicio novo. Por lo tanto, nos estamos en contra desta novo imposto e por eso tamén estábamos en contra dos orzamentos, porque este imposto, os que aprobaron os orzamentos, están implícitamente aprobando este imposto, inda que non o poña aquí. Por lo tanto, creo que era necesario tomar de novo a idea de poñer pois uns vaos con un precio simbólico para que a xente pois pudera marcar o seu vao, tivese, digamos, unha necesidade de que os veciños que aparcan no seu sitio, bueno, polo menos falen e cheguen a acordos para non aparcar aí e o resto, pois, repito, unha casa en Ponteceso paga máis que na Coruña, máis que na zona de Coruña, na zona onde vive a xente rica, e ao mesmo tempo estamos poñendo esa mesma casa, pois, outro novo imposto para que siga pagando máis que na zona da Coruña. Nada máis. Roberto Andrade, ten uso da palabra. Juan Ramón Torrado. Noelia. Totalmente de acordo co que di José Manuel. Nós seguimos dicindo que está ben o dos vados, pero que isto parece unha ordenanza solo con carácter recaudatorio. Ben, non é o noso ánimo, ainda que sí que é importante para equilibrar as contas municipales que teñamos en cuenta de que non vamos a subir os impuestos, pero sí temos que seguir, de alguma maneira, recaudando, porque senón o presupuesto é imposible de equilibrar. Neste caso, non é a nosa idea o recaudar a idea fundamental, senón que é a cantidade de problemas entre veciñanza que existen, sobre todo no núcleo do Corme, xa o falamos nas comisións. Creo que sodes conscientes, todos os que estades aquí, de que incluso houve algúns problemas entre veciños, problemas serios, por non ter unha ordenanza ben dictada. Moi ben. Algo máis que dicir?
Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. ¿Vosotros votasteis en contra de la fiscal o de la reguladora? Votamos en contra das dúas. Claro, sí, sí, Vale, sí. Esta era la reguladora. Esta era la reguladora. Esta era la reguladora, no la fiscal. Claro. Esta é la del Boni. No. Está reguladora. La fiscal estaba en la primera. Eu quería, o sea, eu é da fiscal da que estou. Claro, Eu Madrid votei en contra. Voy a mirar, Non, espera. que era o que tiña que aprobar e despois outra. Pero me di cuenta que, claro, estábamos en un debate... Mira, eu podía Votaste en contra en las Votaste en dos. contra. podía falar un segundo. Sí. Non ten nada que ver, pero olvideime ao principio. Eu quería recordar hoxe que por suposto hai moitísima xente que se adica pois a axudar ao Concello a ter ideas, a buscar solucións, a aportar moitas cousas, pero hoxe hai unha persoa que morreu e que quería recordala porque, bueno, entre outras cousas hai un reloxo que foi donado por ela, que é Pilar Torrado Vidal. Era unha persoa que estivo en Alemania durante 60 anos, morreu alá, e quería recordala porque foi, aparte das moitas outras, digamos, donacións que fixo durante toda a súa vida por Ponteceso, a que sí que ella dedicaba, pois, normalmente unha hora da súa vida para recordar, pois sí, puxo o reloxe o tirulilo que hai aquí, pois axudaba, dicir, eu que fixen as festas moitas veces, pois non facía falta chamala ni nada, dicir, sabíamos que cando chegaba o día das festas, pois era, digamos, por suposto, a persoa de toda a zona que máis aportaba, a persoa particular, estamos falando, que máis aportaba con diferencia e que sempre estaba disposta a axudar. Entón, acordouseme porque está en estes momentos. Por suposto, hai moitísimos, podíamos estar casi todos os días, pero como lle quitaron, ademais, non sei o porqué, había unha placa na fachada do Concello, non sei que non quitou, había unha placa na fachada do Concello onde poñía o nome da persoa que aportara, digamos, o reloxo, en aquelas épocas non estaban falando de €2, é dicir, aquel sistema, pois, en aquelas épocas era carísimo, o reloxo e o sistema todo de campaneo, vamos. E acordóuseme agora, porque, bueno, pois que sí que debe estar a punto de máis, viviu en Alemania 60 anos, pero que quere vir a enterrarse aquí, xa leva uns días, pois, con este tema. Perdón por, non sei se o fixen ben, pero apetecíame. Ben, eu cando empecéi nos plenos no mundo da política quería que estas cousas debían de ser naturales, quen dou a idea de crear unha comisión de transparencia con este tipo de ideas e moitísimas outras foi Roberto, agradezolle. Vale. Creo que nos temos que acostumar no pleno a recibir ideas de outros, a mí pareceme correcto o que estás dicindo. Non sabía nada da placa, enterareime... Eu tampouco, non sei, eu sei que había, pero non... Vale, enterareime que pasou con esa placa e se a placa está, volveremos a colocar donde se merece, que é lógico. Vale. Bueno, darvos as gracias a todos por asistir e hoxe, bueno, quería cerrar volvendo a agradecer os meses de traballo aquí a Javier, desearlle suerte no novo destino ao que vas a ir e, bueno, que sempre terás aquí, mentres que eu este, pois, unha porta aberta a axudar co teu traballo, vale? Gracias a todos, se queres despedirte. Pues, ante todo, daros las gracias a todos por haber podido estar trabajando con vosotros todo este tiempo, y algunos ya los conocía,
José Manuel ya lo conocía y os conocí de nuevo, pues fue un placer trabajar con vosotros. Pido perdón por si he tenido algún error, somos humanos, y agradecer a todo el mundo, sobre todo a la gente de Ponteceso, cómo se ha portado conmigo estos meses, porque ha sido un placer trabajar con vosotros y para vosotros. Muchas gracias.